A Cruz Vermella de Ribeira impulsa a Andaina dos Xoguetes, unha iniciativa solidaria en favor da infancia ribeirense en situación de vulnerabilidade para que todos os cativos desfruten dun Nadal con agasallos. As iniciativas solidarias non se frean coa chegada do outono e a Cruz Vermella de Ribeira vén de impulsar unha nova proposta. Trátase da Andaina dos Xoguetes que vivirá a súa primeira edición o vindeiro 7 de decembro. Atendemos a 50 familias, temos pensado que conseguir os xoguetes para as 50 familias e esperemos que o resultado sea positivo. Temos esta iniciativa este ano porque queremos recadar xoguetes novos para as nosas familias e estuvemos falando cos Sacha Camiños, creo que se chama o clube, e dixeron que podía ser unha boa iniciativa para que fomentar o deporte, a natureza, coñecer os recunchos do noso municipio. A cita solidaria desenvolverase o 7 de decembro e a data límite para poder anotarse é o 30 de novembro. A inscripción son 10 euros. Escríbense pola web ou poden vir aquí á nosa sede e despois nós compramos os xoguetes aos nenos porque teñen dereito a ter unha Navidad tranquila e non estar expostos a que todo o mundo sepa quenes son os que lle damos os xoguetes. A andaina arrancará ás 10 da mañá e cada participante poderá elixir a modalidade na que queira anotarse. Os recorridos, o recorrido largo para os máis aventureiros, de 12 km, e o recorrido corto máis para grupos, familias, que serían 6 km. Despois vamos a disfrutar no avituallamento final dunha gran paella, e a xente que non participe pode perfectamente comprar aquí a paella tamén, e faremos como unha gran festa, todo recadado, despois nós compraremos nos comercios locais os xoguetes para os nenos. O percorrido da andaina dos xoguetes pasará por puntos característicos do municipio, xa que está pensado que vaya pola Pedra da Rá, Castro da Cidade, un pouco por Artes, bueno, tampouco quero desvelar moito para que sea un pouco sorpresa e a xente se anime a participar. Ribeira é un pobo moi solidario, polo que agardan unha boa participación nesta primeira edición da andaina dos xoguetes. Quero recalcar que o Clube Sacha Camiños está participando con nós moi activamente e animo a que toda a xente que queira disfrutar da nosa contorna e do noso municipio que se apunte. Nós traballamos con xente vulnerable e o noso principal obxectivo é que neste caso con esta andaina que todos os nenos disfruten dunhas boas navidades e que teñan o seu regalo. Cruz Vermella de Ribeira impulsa esta andaina dos xoguetes o vindeiro 7 de decembro e a xente interesada en participar e en achegar o seu grande área poden anotarse ata o 30 de novembro.